Ola, son José Vence, son o alcalde de Rodeiro e preséntome polo Partido Socialista ás próximas eleccións. Levamos a cabo moitos proxectos en Rodeiro. Había moitísimas deficiencias, como eran nas infraestructuras, reparamos cantidad de pistas rurales, fixemos apertura de camiños, fixemos aquilo que realmente creemos que o necesita o campo. Rodeiro é unha potencia a nivel agrario, fixemos un grande esforzo nese sentido. Tamén é certo que fixemos outros proxectos, a proba deles un dos que temos aquí diante de min, que é a Plaza do Concello, que acabase de facer agora fai poucos días. Fixemos as rehabilitacións das casas da escola que estaban abandonadas, que se fixo unha gran labor. Fomos un goberno cohesionado e eu creo que lle demos ao pueblo realmente un servicio que queríamos demostrarlle que tamén a política se podía facer de outra forma. O campo de Rodeiro necesita un alcalde que o apoie, que se preocupe por el e que apoie aos ganaderos. A industria necesita un alcalde que se preocupe por ela. Temos que potenciar o sector industrial, temos que potenciar o sector do comercio, temos que preocuparnos da xente maior. Xa o estamos facendo, pero incentivaremos e potenciaremos os servicios sociales. En cultura temos moito que facer, eu creo que é un campo moi importante. Temos que axudar a xente nova para que lle sea atractivo o noso concello. Queremos que o noso concello creza en población porque eso é sinónimo de progreso e é sinónimo de que é un concello vivo e que vai ter futuro. Un dos retos máis grandes que temos é a creación de empleo. Que necesitamos crear empleo, estamos seguros que neste 4 anos vai ser así. Os proxectos industriales, como pode ser o da biomasa, como pode ser o da ampliación das instalacións do matadero da cooperativa Cogal e outros proxectos que están en marcha e que se poden pôr en marcha nos próximos 4 anos van nos dar a posibilidade que os nosos mozos poidan traballar. O sector agrario é fundamental, é un sector estratégico dentro do noso concello, tanto na ganadería como en cunicultura, como en porcino. Somos un dos concellos punteiros a día de hoxe da provincia de Pontevedra e queremos serlo.